Hai unha semana un incendio calcinou a casa dunha familia en Trarigo, no concello de Bande. Dende entón, as mostras de solidariedade foronse sucedendo. Aínda así, dende o concello decidiron dar a coñecer o acontecido para todos aqueles que queiran axudar. Laura Álvarez. O Concello de Bande decidiu canalizar a axuda abrindo unha conta corrente na que aqueles que o desexen poidan aportar o que consideren. Nas últimas horas compartirona en redes sociais para facelo chegar o maior número de xente posible e axudar os seus veciños na reconstrución da vivenda afectada. As lapas comezaron na parte máis bella da casa, onde tiñan a cociña e o salón. 7 días despois, retirados os cascallos, só quedan as paredes. Levan unha semana traballando sen descanso coa axuda e o ánimo, din, de moita xente. Xa desde o primeiro día, colaborando con nós en todo, aí cada un iba facendo o que podía, traballando aí o apoio, que iso vale moito de estar á beira de un, e agradecerlle a todo o mundo que veu. O que non veu, que me apoiou por teléfono tamén, pouquinho a pouco, según se poida irase subindo, e va adiante. Eles resultaron ilesos tamén o anexo onde viven dende o incendio. As lapas levaron o esforzo de moitos anos e boa parte das súas pertenzas, así que agora toca empezar de novo. O Concello decidiu abrir unha conta bancaria para canalizar a axuda que ofreceron e ofrecen moitos veciños. Vemos que o necesario era a aportación económica para poder pois facer a obra que necesitan, non? Entonces, bueno, pois xa digo que máis que un acto de xenerosidade económica, creo que é un acto de humanidade, de unión e de comprensión ca nosa xente, que xa digo que sale da propio pobo, da propia veciñanza. Calquera chega é benvida, que ao ser moitos, pois sempre suma. A conta estará aberta durante mes e medio e pasado ese tempo entregaranlle o recadado á familia afectada.